rei esa Holly Holiday. Écheme de orgullo e satisfacción nestas datas tan sinaladas no almanaque convidarnos a todos a ver A Cabeza Non Para especial Nadal aquí, na televisión de Galicia. É de moita risa que te partes a caja torácica de risa. Sai nueva e digo me muero. E así todo seguido. Esta cámara jode un pouco máis girar hacia ela, porque tiña que dar un pouco fastidiado. Vou falar máis aquela. Está grabada igual, por si fago así un giro. Mátame, no cuello. Teño unha vértebra desplazada a un nocero. Non dou. Vou grabada igual, pero vou falar aquela. Gallegos, non me dá, verdad?